Non quero dicir que os de Murcia sexan floxos, pero visto o nivel do Estradense e visto o nivel das arenas este ano, penso que o Barbadas pode estar moi tranquilo. Hai que darlle moito valor a isto. Eu sinto o Estradense como se fora a miña casa, penso que Marcos Mella igual, Raúl que tampouco daqui tamén, Gamarra que leva un ano está como loco por querer ascender. Souberon facer as cousas tan ben que o resultado está aí. Brais Calvo que leva non sei cantos anos aquí, que sinte e que de verdade un compañeiro. Ander Bellido igual, Coque, son xente que levan aquí cantos anos. Sair ao campo, estar con eles, que falles, en vez de recriminarche, axúdenche, iso non ten prezo. O que rouba os callos, non estamos en época de comer callos. No, ya no ya me lo han cortado el grifo, ya no hay callos. Porque onte estiven con Manuti e dixen algo así como que traballen 9 tipos e que valen e por rúa inventen. E a súa resposta foi, sí que traballen, pero que o máis vago non é valen nin por rúa, é Gamarra. Entón, na convivencia, quen é máis vago? Está moi claro. Somos perezosos está aquí. Ten mala pinta, pero é un fulano, é un cacho de pan.